Ese día 4 de outubro de 2012 o sofrí en propia carne de que non estamos dentro dunha democracia. Foi unha concentración pacífica, ensañáronse comigo, que levei 10 golpes na cabeza, 10 porrazos. Caio o chan, lánzanse sobre de min, retorcen os brazos, levame arrastro, quereme dislocar un ombreiro, méteme no coche, pechame a porta, píllame un pé. Cando lleguemos á comisaría te vas a acordar. Me sigue afectando. A min, a miña familia máis do máis entorno. Vivín aquela noite fatídica, vivín 4 días de xuízo na audiencia provincial e eu vivo coa sentencia. Esta sentencia é exemplar e hai que tratar de denunciar que non pode pasar isto.